paxaros retornan aos poemas e cantaruxamos o mesmo cantar. Bueno, eu non quería ler máis poemas porque eu creo que xa está ben, levamos aquí casi unha hora e se tedes alguna pregunta, non sei se que vos queredes dicir algo máis. Si aparte de Isabel alguén quere comentar algo, eu encantada, eu comento. Decirvos que, bueno, que é un libro solidario no sentido de que eu regalei no para a Asociación do Cancro, para as labores de investigación, que se vende na librería Librón, que vale 10 euros, que van íntegramente para o cancro, e que trouxemos algúns por si alguén despois quere tamén acercarse e collelo, vale? E pola miña parte, non sei se vos queredes decir algo máis, pero... Bueno, eu felicitarte por ser quen de vencer este tabú, porque sabemos que a enfermidade é un tabú e o cancro é o tabú dos tabúes e me parece que esa valentía é de agradecer. E como en alguna das críticas lin, este libro debería de ser considerado de utilidade pública. Concordo. Bueno, pois nada máis, se queredes agora escoitamos a Su, que tan amablemente se vindo a cantar e é unha voz maravillosa. Su vai sacar tamén próximamente o seu primeiro disco e como seguramente quedare desprendados da súa voz, pois buscadio porque hai que apoiarlo. Bueno, pues nada, gracias por invitarme. Eu cando coñecín a Luisa, sempre que me topo con ela, en circunstancias pois moito máis favorables, porque Luisa é unha desas apoiadoras da poesía, da música, entón sempre Luis está aí cun sorriso e sempre ven ao final do concerto ou ao final do recital a darnos as gracias aos que participamos. E non, como vou a negar, Luis? O sea, un placer estar aquí, un placer celebrar contigo. Gracias. E nada, e como a ti a tua boa regalouche os patucos, os peugos. Os peugos, ela. Pois a mí regalou cancións. Que ben. Entón, vamos cantar unha canción da miña. Da tua boa, pois moi Echamase a cantar do mes de maio e fala dunha rapaza que estaba tan enamorada que os días do mes de maio facíanse de curtísimos e as noites saían máis curtas. Entón, aí vai o cantar do mes de maio.